Damos paso deportes lembrando a carreira popular que o sábado á tarde se realiza en Ribeira. 900 corredores e corredoras participan nesta proba. A proba absoluta disputarase sobre unha distancia de 5 e 10 kilómetros homologados por a Real Federación Española de Atletismo. As categorías dos participantes van dende pitufos para nados a partir do 2012 ata veteráns 3 nados entre 1957 e 1966. Os premios dotados económicamente na modalidade dos 10 km vanden dos 300 euros máis trofeo gafas deportivas para o primeiro clasificado, 150 euros trofeo gafas deportivas para o segundo e 90 euros con trofeo gafas ata un vale de 25 euros en gasolineiras SBC para clasificados nos postos do cuarto ao 10. A puntuación dos clasificados en cada categoría contará xunto coa cadada nas carreiras populares da Pobra, Boiro e Rianxo para a fase final do circuito de carreiras populares Arousa Norte. Arousa Norte participará nesta carreira, que forma parte deste cuarto circuito provincial de carreiras populares da Deputación Provincial e no primeiro circuito de carreiras populares de Arousa Norte. A entidade distribuirá entre os participantes un agasallo consistente nunha bolsa de tea xunto con material promocional da zona. Ademais, instalarán no punto de saída e meta no malecón de Ribeira, un stand onde técnicos ofrecerán información turística dos catro concellos. Arousa Norte pretende con esta actividade fomentar a práctica de actividade física e deportiva como medio para alcanzar unha vida máis saudable. Ao tempo, contribuía a impulsar a imase de Arousa Norte como destino turístico e fomente e revaloriza o patrimonio natural e cultural da zona.